Presidente, bos días, señoras e señores deputados novamente, bos días. Señor conselleiro, volvemos unha vez máis, creo que xa por enésima vez, o Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego a traer a debate a este Parlamento o asunto de alimentos lácteos, que desde logo a xuízo do Bloque Nacionalista Galego é un dos grandes problemas aos que vostedes, os membros do Goberno, teñen que dar solución. Para nós xa non vale que sigan escondéndose. Non vale, como xa nos dixeron en varias ocasións, que sigan dicindo que é un problema dunha empresa privada con operadores privados. Non é un asunto privado, señor conselleiro, porque afecta non só a moitos traballadores que teñen moita incerteza respecto do seu futuro, non só porque afecta a moitos gandeiros, máis de 1000, e a cooperativas que teñen grandes débedas e que tamén teñen incerteza respecto do seu futuro, e porque tamén é un asunto moi relevante para o sector lácteo galego, sobre todo para a súa capacidade de transformación. Tampouco poden vostedes seguir escondéndose porque a Xunta ten grandes responsabilidades no que pasou e, sobre todo, ten unha gran responsabilidade no que poida suceder no futuro. Tivo grandes responsabilidades no que pasou porque Alimentos Lácteos, tal e como o coñecemos agora mesmo, existe como tal por unha decisión política do Partido Popular, porque o Partido Popular avalou este proxecto frente a outros proxectos cando todos, incluído o Partido Popular, sabíamos desde o inicio que este proxecto tiña dous problemas: falta de capital circulante para o seu funcionamento e tamén falta de leite, de capacidade de producir leite como materia prima para a súa actividade. E, por certo, aínda que vostedes desde o principio sabían que estas eran as dúas carencias deste proxecto, nunca fixeron nada en serio para resolvelo. Teñen vostedes responsabilidade porque durante os apenas 3 anos de vida de Alimentos Lácteos destinaron vostedes cartos públicos para intentar darlle viabilidade dunha forma errática, pero intentárono. Destinaron vostedes en avais e en créditos participativos a través de distintos órganos da Xunta de Galiza máis de 6 millóns de euros a este proxecto. E teñen tamén vostedes responsabilidade, señor conselleiro, porque desde febreiro do ano pasado a Xunta ten un representante permanente en todas as reunións do Consello de Administración de Alimentos Lácteos. Houbo un representante da Xunta de Galiza desde o mes de febreiro do ano pasado no Consello de Administración de Alimentos Lácteos vendo, consentindo e, polo tanto, sendo cómplice de como se tomaban decisións desde o punto de vista do plan de negocio da empresa absolutamente erráticas e ruinosas. Non vamos agora pararnos a falar delas, como se tomaban decisións que implicaban baixarlle o prezo do leite aínda máis aos gandeiros e, sobre todo, tamén vendo como se levaba o proxecto á ruína e, de paso, como se tomaba a decisión de estafar os gandeiros coas preferentes do sector lácteo. Desde fai 3 meses, señor conselleiro, no mes de xaneiro que entrou en preconcurso de acreedores esta empresa, vostedes están mareando a perdiz, se me permiten este coloquialismo, e non queren dar ningunha explicación nin do pasado nin do futuro. Non queren dar ningunha explicación de como unha empresa, un proxecto empresarial, en só 3 anos de funcionamento pode chegar a acumular 13 millóns, máis de 13 millóns de euros de débedas, a pesar de ter recibido 6 millóns de euros de cartos públicos e a pesar de ter dúas marcas perfectamente posicionadas no mercado que se vendían e se vendían ben, que tiñan gran demanda nos supermercados porque, ante todo, hai que dicilo, estábamos ante un produto de gran calidade. Vostedes néganse a dar explicacións de onde foron pagar eses cartos públicos, para que se utilizaron eses avais e eses créditos participativos de máis de 6 millóns de euros que lle deu a Xunta de Galiza. Vostedes, despois de 3 meses, aínda non nos deron explicacións a nós, pero, sobre todo, tampouco lles deron os traballadores que están aí, que nos acompañan hoxe novamente neste pleno, de quen son os acreedores de Alimentos Lácteos deses 13 millóns de euros de débedas, con que bancos hai débedas, con que provedores non lácteos, con cantos gandeiros e cantos cartos se lles debe aos gandeiros. E nós, señor
señor conselleiro, queremos que nos dé explicacións a nós, os traballadores e os gandeiros de todas estas cuestións, non só porque consideramos que é a nosa obriga fiscalizar o que fixo o goberno no pasado. Sobre todo, queremos que nos dé explicacións, señor conselleiro, porque cremos que saber sobre que base temos que construir o futuro de alimentos lácteos é imprescindible para atopar un plan de viabilidade e para atopar un plan de futuro para alimentos lácteos. Nós non sabemos se o Partido Popular e o Goberno comparten esta posición, pero nós, señor conselleiro, asegúrolle que cremos desde o Bloque Nacionalista Galego que é absolutamente imprescindível asentar as bases a partir da situación na que estamos para pôr en marcha un plan de viabilidade para alimentos lácteos ou para a factoría na que se asenta alimentos lácteos que sexa viável, que sexa creíble e que sexa duradeiro. Hai activos sobre os que traballar desde o noso punto de vista. Temos un activo que é a gran calidade do leite, fundamentalmente grazas aos gandeiros, grazas aos traballadores da planta que contan con unha intensísima experiencia de moitos anos na realización do seu traballo e tamén grazas ao fondo de mercado das dúas marcas, que a pesar das dificultades para manterse nos lineais dos supermercados, sigue afortunadamente mantendo certa fidelidade dos consumidores e certa demanda. E ese, desde logo, é un activo, señor conselleiro, que vostede que é economista e sabe bastante máis seguro destas cousas que a min, saberá que o tempo é un factor que corre en contra dese activo, porque, desgraciadamente, os consumidores non van esperar eternamente. Pero tamén hai pasivos, señor conselleiro, e nós o que nos tememos e o que estamos vendo é que o principal pasivo para que poida arrancar un proxecto das características das que lle falei eu anteriormente poida acabar sendo a Xunta de Galiza ca súa actitude de desentenderse do problema, ca súa actitude de estar permanentemente xogando a manipulación ou mesmo o engano tanto cos datos como co futuro e de fomentar fundamentalmente a rumoroloxía, pero de nunca confirmar se hai plan, se non hai plan, cal é o plan e cal é o futuro. Señor conselleiro, se de verdade quere que creamos non só o Bloque Nacionalista Galego, que supoño que iso a vostede lle importa ben pouco, senón se quere que a cidadanía crea, que os gandeiros crean, que as cooperativas crean, que as traballadoras e os traballadores da planta de alimentos lácteos en Outeiro de Rei crean que de verdade vostedes queren asentar as bases para un proxecto viable e duradeiro para esta planta, ten que vostede aproveitar os 10 minutos que vai ter a continuación de que eu remate a miña intervención primeiro para decirnos se hai plan. Se hai plan e en que consiste o plan. Que acordos hai exactamente cas cooperativas? Porque vostedes sempre dixeron que o plan tiña que ter dúas patas, as cooperativas e os gandeiros a través das cooperativas e outro, un proxecto industrial. Pois díganos vostede cales son os acordos coas cooperativas. Si tamén, ademais de coas cúpulas das cooperativas, teñen algún tipo de acordo ou de compromiso dos gandeiros, que ao final os que munxen as vacas e venden o leite non son os directivos das cooperativas, senón son os gandeiros. Teñen vostedes algún compromiso e algún acordo nese ámbito. Díganos, señor conselleiro, dunha boa vez, se hai ou non o grupo industrial. E díganos que está disposto a facer ese grupo industrial. Díganos que vai a chegar ese grupo industrial a ese proxecto. Díganos, señor conselleiro, porque supoñemos que todos somos conscientes de que un dos grandes problemas de futuro deste proxecto son os 13 millóns de euros de débeda. Como se vai pagar esa débeda? Quen vai pagar esa débeda? A quen se lle vai pagar? Si só os provedores non lácteos como se está rumoreando? Si alguén
ten previsto pagarlle tamén aos gandeiros. Cales son e con quen as débedas reais que ten Alimentos Lácteos? Canto leite se debe? Canto leite teñen vostedes comprometido nese plan de viabilidade suposto, pero que nunca nos quixeron amosar en ningún ámbito, van procesar? Con que prazos contan para poder facer ese procesamento? É certo ou non que un dos piares dese plan de viabilidade é baixarlle aínda máis o leite aos gandeiros? Todo iso, señor conselleiro, ten vostede a oportunidade de contestarnos. Ten tamén a oportunidade de contestarnos se nese plan de viabilidade se contempla a continuidade do ERE. De ser así, durante canto tempo, para cantos traballadores? O plan de viabilidade que previsións ten a respecto do mantemento da totalidade dos postos de traballo? En definitiva, señor conselleiro, se vostede cree que ten obriga e responsabilidade de construir un plan de futuro e de viabilidade para esta empresa, díganos dunha vez a verdade, porque todos, a cidadanía, os traballadores e os gandeiros, temos dereito a saber cal é a verdade para poder contribuir a establecer os alicerces sobre os que asentar ese futuro. Mais nada, moitas gracias.